Xa a principios de mes, o Concello de Ribeira cortaba a auga das duchas das praias e limitaba o regadío de zonas verdes, co fin de garantir o suministro condicionado polo alto consumo que se rexistra durante o verán e a escaseza de chuvias. Estas medidas ían acompañadas dunha serie de recomendacións para a cidadanía, de cara a facer un uso responsable da auga da rede municipal, como regar os xardíns nas horas de menor evaporación e durante o tempo imprescindible ou evitar o recheo de piscinas e lavado de vehículos. Aínda que son moitos os cidadáns que están a seguir estes consellos, o Concello detectou tamén unha serie de incumprimentos, especialmente en algunhas praias, nas que a xente accedeu ás villas para volver a ter auga nas duchas. Ademais de reiterar a necesaria cooperación, o Concello incrementará os controis con roldas da Policía Local para vixilar que se cumpran as medidas. Tamén informan as empresas da necesidade de consumir expresamente a cantidade necesaria de auga para non parar a actividade. Con estas medidas, o Executivo busca garantir o suministro de auga en toda a rede para evitar que se produzan futuros cortes, posto que na actualidade as reservas están baixo mínimos.